Bo día, Ana San Fernando. Bo día, Andrea Blanco, ¿qué tal estás? Pues muy bien, la verdad, muy Sí, bien. ¿no? Sí, Estou estupenda, porque vivimos así un viaxe en bus absolutamente infinito. Fixemos un viaxe en bus infinito. Infinito. Eu agora Correcto. xa se me pasou a mala hostia, pero estive pensando Sí. en poñer unha queixa. Sí. Porque non pode ser que che digan que vas chegar a 12:20 a un sitio nun traxecto de 20 minutos e chegues a 45. Correcto, sí. verdad. 15 minutos, máis de 15 minutos, 20 minutos 25 extra. minutos máis. Sí, sí. É dicir, Vigo Redondela, o doble. 45 minutos O doble. é un récord. sí, pero ben, Pero bueno, ben. rompemos cuarta parede. Ben, ya rompemos. Pois aquí comezar e Macbeth. Correcto, pois hoxe non estamos en Sala Ártica, que por certo segue estando no mesmo sitio de sempre, Sí. que é a Avenida Beiramar 113 de Vigo. Hoxe estamos nun sitio diferente. Sí, estamos nun lugar distinto, xa vos demos a pista de que estamos en Redondela e xa nos van falar nun intre onde estamos e que ven sendo isto. Sí, correcto. De todas formas, que imos ter en Sala Ártica nas vindeiras semanas? Sí, sí. Pois vamos a ver, o 5 e o 6 de abril vamos ter visita dunha compañía de danza asturiana que se chama Zigzag Danza con postales rotas. E hoxe, quen temosnos aquí? Pois hoxe temos alguén bastante polifacético, todo hai que decirlo, é director, actor, profesor de teatro, animador sociocultural e Mónica Regueiro. É amigo noso, É tamén. amigo noso. Sí. Vale. Está graduado en Dirección Escénica e Dramaturxia pola Escola Superior de Arte Dramática de Galicia, foi premio fin de carreira da súa promoción, tamén. Sí, e aparte de traballar para outras compañías, pois ten a súa propia compañía que se chama Teatro Cubo, que leva case 10 anos xa percorrendo pois toda Galicia. Dis ben, percorrendo Galicia sobre rodas, e máis aínda agora xa falaremos por qué, porque chegan aos recunchos máis afastados da nosa xeografía. Total. Salve, Roberto Casal, utópico e rodante. Salve, Roberto Casal, Mónica Regueiro experto. Salve, Roberto Casal, que foi o noso primeiro director. Salve. Benvido, que tal, como estás? Mua. Como estás? Ben. Ben? Sí, moi ben. Dicimos que é o noso primeiro director porque Roberto Casal Sí. foi quen dirixiu a Asfixia, o noso espectáculo ampliamente coñecido por todos os rincóns de Galicia, verdad que sí? Sí, tan famoso, aclamado, Sí. chove Sí, bueno, premios. con Bueno, moita... aclamado foi, premios ten. A ver se conseguimos que se vexa por aí. Ui, Pero bueno, xa vai tarde, creo, vai tarde, non? Sí, estas cousas caducan. Bueno, sí, no, verdad. sobre Caducan todo de seguido. no panorama teatral, como non estes o día. Caduca todo de seguido. Por iso xa estamos noutra. Ah, bien. Pero sí, bueno. Bueno, espero que non sone o móvil por aí. Va, non te No, que va, isto non é como non no te teatro. preocupes. Pode sonar o móvil. Pode sonar o móvil. Buah, que guais. Así podemos coller e facer un... Claro. Como nos programas de humor, ¿no? Este meta podcast. Eso. Bueno, pois xa sabes o que facemos coa xente que chega aquí por primeira vez, o que ten que facer. O reto. O reto. O reto. O reto. A ver, en Sala Ártica non temos moito medo porque sabemos que non hai focos en riba ou mirar para arriba a ver que pasa, pero Aquí temos unha estrutura Bueno, aquí... sí, a ver, igual. que se te pones a... Sí, mellor non pensalo, ¿no? no, soltao. Claro. Xa. Ti dis sen compromiso. Macbeth. Moi ben, así me gusta. E todo ben? Todo ben, Todo ben. Todo perfecto, ben. Cal é o teu personaxe favorito de Macbeth? Non sei se teñas personaxes favoritos en Macbeth. Sobre todo porque, bueno, porque creo que están moi ben buscados os personaxes en Macbeth. E non sei, a mí gustame moito o Vacuo. Gústame moito porque, bueno, el ven a representar un pouco a amizade, non? Esa persoa que sempre tes de man e que moitas veces é como, bueno, é o personaxe secundario Sí. pois bueno, que non se ten moi en consideración. Eu creo que representa algo moi importante nesa obra de teatro, non? Que, bueno, está aí, é a verdade, non? É o amigo, non? Sí, O que é se ten- atreve. Sí. Non sei, moitas cousas representa e creo que sempre nos vamos un pouco aos personaxes máis histriónicos, ou un Sí. poquinho máis popis. Sí. Pero eu penso que gustame Vago por esa identificación co mundo máis noso, non? Sí que é verdade tamén que cando Macbeth se atreve a matar a Banquo, xa como que cruza, é dicir, xa cruza un límite moi chungo cando mata ao rei, porque iso xa é un crime contra a natura, pero cando xa chega tamén a asasinar a Banquo é como que a partir de aí xa Claro, todo é claro. costa abaixo, Sí, sí. que non vai frenar xa. Eu creo que é moi hábil, non? Dramaturxicamente esa acción Sí. é crucial.
para decir, a partir de aquí é un punto de inflexión non que xa non Non hai volta atrás. É verdad. Sí. Se tiveses ti que montar un Macbeth, cal coidas que De sería? feito, estou non montando. Ah? Sí. En serio? Sí. E deste non tiñamos noticias. No. É a primeira vez. Pero bueno, é unha versión moi libre e que forma parte de como eu entendo a formación, non? Agora centreme moito a traballar con adolescentes nas miñas clases e eu teño como unha maneira de preguntarlles a eles de que maneira queremos abordar un traballo de fin de curso, ¿no? Entonces eles como me van lanzando cousas, pum, pim, pam, e con todo o que me lanzaron, eu vino e dixen, pois vamos a facelo, vamos a facer Macbeth, xa porque o ano anterior xa fixera unha versión moi libre tamén de Romeo e Julieta, que se chamaba Quen vai facer de Julieta. E desta vez, pois, vaise chamar unha de Shakespeare. E bueno, pero realmente sempre collo o esquema dramático da historia e un pouco o reactualizo e o revisamos e xogamos un pouco nesa tesitura, ¿no? De a ver que... E Macbeth me viña moi ben porque Macbeth fala do poder, fala da ambición e fala de cousas moi actuais que simplemente só escoitando que me decían eles eu identificaba rapidamente, ¿no? Que están como moi agobiadas con certas cousas, ¿no? E moito ten que ver con isto, ¿no? De estar sempre á altura, de que estás disposta a facer sempre por estar a un nivel, non? E eu penso que iso ten que ver co poder. Sí, totalmente. Entonces, bueno, Macbeth me viña moi ben. E tamén por seguir esa liña do Shakespeareana, porque eu sempre digo, bueno, realmente Shakespeare xa o fixo todo, non? O sea, xa propuxo moitas cousas e realmente despois de eso, bueno, tamén están os mitos gregos, non? Pero bueno, despois desa revisión que fixo Shakespeare, reubicación de cousas máxicas e cousas tal, pues despois como que se repetiu moito, non? Sí, deixou moita e hai como terra certa banal, tendencia que de cada hai un ciclo que se repite que se volve a recuperar Shakespeare. Ou se fai outra peli, ou se fai outra, non sei que. E é como que sempre volve. E por algo será. Sí, porque penso que os temas que trata son universais. Están moi presentes. Sí, claro, ten esa clave, non? Cal podría ser un xiro dramático interesante para Macbeth? Un xiro dramático. Sí, un plot twist. Eu penso que o xiro dramático sempre o dá ao código co que se represente. E a min agora estou moito polo labor de converter cousas non nun musical, pero que sí que teña esas partes musicais. Entonces non é tanto un xiro dentro da historia, sino é unha forma de abordar certas cousas, non? Unha forma de poñer en escena, non? Sí. Como estes, Shakespeare ten moita violencia, non? Sí. Pois a mellor hai que buscar unha maneira musical de facela, non? Se hai que bailar un tango, bailamos un tango cun cuchillo entre os dentes que acabe despois noutro sitio, non? Claro, que guai. Bueno, pois cousas así, non? Nese estilo. Sí. Bueno, pois para empezar así un poquinho falando máis de ti, contanos primeiro onde estamos. Que este espazo, como xurdiu este proxecto? Sí, bueno, estamos na Fedora, na Conserveira Cultural. E un pouco o espacio pretende, porque segue na pretensión, de ser un espacio cultural aberto e alternativo. Porque, bueno, cando nos xuntamos para abrir este espacio, teñamos moito ímpetu e quizás moita ansia, moita prisa en apurar algo que despois vimos que é máis complexo. Porque, bueno, é un local que está en Redondela, na Avenida de Albedosa, e está pegadiño ao mar. Entonces afecta aí a lei de costas. Entonces, como lle afecta a lei de costas, para conseguir permisos, que xa non se trata de concello, nin diputación, nin de cousas destas, se trata de algo moito máis grande, que é un permiso que ten que ver dende o Estado e dende un organismo que, todos sabemos como funciona a burocracia neste país. E está moi lonxe e que parece unha cousa moi improbable conseguilo, non? Entonces, nós agora que estamos centrando aquí é un pouco no
prestarnos un pouco o que as compañías, que certas compañías poidan necesitar para a hora de traballar, non? Pois ensaios, guardar material, todas estas cousas, non? Que de momento, porque nós temos que buscar un pouco a viabilidade de ter isto. Claro. E de ter isto para que potencialmente nun futuro, en canto poidamos, poder activalo. Entonces, bueno, as instalacións se prestan moito para facer cousas, e está bueno, pero é un espacio agora que está acollido por proxectos moi particulares. Pero bueno, no futuro quere ser un espazo aberto e dinámico, sobre todo pensado para a xente de Redondela, pero non só, porque todas as compañías, e nós abrimos isto respondendo a unha necesidade, non? Que todas as compañías necesitamos un sitio donde poder ir, montar o noso chiringuito, deixalo montado. Vale, non tengo que recollelo, deixalo montado ali uns días, por favor, que non tienes que chegar cada día e volver montar todo, colgar os focos, volver dirixilos, sabes, porque hai espacios onde ti podes facer residencia, pero tens que compartir cousas e todo molesta, todo que non sexa teu sempre vai molestar, entón sempre tens que recollelo. E aquí, bueno, un pouco a idea é esta, dentro do que se poida, pois ter todos a infraestructura, todo o que se poida para facilitar ese traballo, non? E mesmo as compañías, e despois que non teñas que teñas como oportunidade de intercambiar o teu traballo por outras cousas, que poden ser cartos, porque isto hai que pagalo. Claro. Correcto. Pero os cartos non só se intercambian entre ti máis eu, sino que ti podes facer algo para conseguir cartos e despois revertirlos noutro sitio, non? Entón, bueno, pois un pouco esta filosofía, non? De que vos como compañía podades vir aquí a actuar ante un público, que este público pague unha entrada, porque isto nos parece importante, que pague unha entrada, que haxa un hábito e un recoñecemento do artista nese sentido, non? De que, bueno, e un pouco eses cartos pois que sirvan para pagar o vosso traballo e para nos manter este espacio, non? Pero bueno, esta idea, un pouco como funciona Ártica ou calquera outra cousa, non? E que bueno, dentro do que sexa necesario ou non sexa necesario, non sei, non depender da administración, depender da xente, e da xente en todos os sentidos, pero das persoas, non? Da xente do público e dos artistas. Que guai. Xa indo máis o meollo teu, non tanto da Fedora, cando e como foi a tua primeira vez co teatro? Bueno, a miña primeira vez co teatro foi dramática. Está ben? Sí, porque eu estaba nun grupo de teatro, estaba nun grupo dos Boy Scouts, aquí en Redondela. E non sei, debería ter eu que 8 anos por aí. Si, entre 6 e 8 anos, imagínate. E bueno, sempre facíamos varios proxectos ao longo do ano e un deles, antes do Nadal, era preparar unha obriña de teatro que era Cuento de Navidad, non? Conto de Nadal. E a min tocoume facer de fantasma das Navidades presentes. Vale. Entonces, bueno, uns ensaios, máis ou menos resolvimos, e o día da representación, pois eu me metín ali coa miña capiña verde, moi ben confeccionada, que me fixo miña nai, vale? E me plantei ali no escenario e xa non recordo nada máis. Quedeme así paralizado. Había como non sei, eu non me acordo moi ben, pero creo que había algo me estaba apuntando moito, que tiña ser uns focos de obra destes de, sabes, seguro. E como me quedei así, e aí me quedei. E todo ese espacio temporal, non, todo ese burato negro onde me metín, ao mesmo tempo que me horrorizou, me atraeu moitísimo. Ese vértigo. Sí. La adrenalina de... Sí, porque me quedou como unha cousa dentro, como de decir, tío, que me acabo de pasar, tío? E sen drogas. Que subidón máis... Claro, nese momento non sabía que facer con ese subidón. Entonces, cando non sabes que facer, te quedas paralizado. Correcto. Entras en pánico e te quedas paralizado. Pero lonxe de converterse nun trauma, converterse nunha conta pendente, non? Que cando volvín ao instituto, o profe de latín tiña un grupo de teatro onde se representábamos as comedias clásicas romanas, non? Estas, Sí. E
E, bueno, acabei aí metido. ¿no? Tamén porque eu tiña aí... xa que estábamos colegas e xa que todo se prestaba, pois vou me meter en teatro. E nada, desta volta, pois foi ben, tamén era un código de comedia, era outra cousa, non? Éramos máis maiores, estábamos xogando a outras cousas. E houve unha representación, sobre todo unha representación na que non me acordo, creo que era nas Neves, porque íbamos despois aos institutos a representar por aí. Con tour e todo, la obra. Ches, con xira. Joder. Cosa que agora non sucede. No. Pois antes sí. Como non ves? sexa Noite Bohemia. Sí, bueno, non. Señor, en Íbamos- Coruña pasa todo. A mellor íbamos a 2 ou 3 sitios, Xa. Bueno, pero saíades, jolín. Sí, bueno, estaba guai. Sí. E, bueno, e era divertido e todo isto. E, pois, dunha desas saídas, pois, non sei, destes bolos que faz e dices tú, no, que te sale todo entra, sabes? E foi unha experiencia así parecida, non? E naquel momento onde, o sea, eu dixen, buere isto, o que tiña pendente, sabes? Sentir isto, non? De aparte de sentir o horror de estar aí encima do escenario onde todo o mundo está mirando para ti e todo o mundo te está xulgando, porque eso é certo. Cando estamos mirando a alguén no teatro, estamos xulgando, en que dices, no, yo non xulgo, no, sí que o facemos. Escuchamos, pero no juzgamos. Nah, sí, ya, sí. Entonces, claro, nese momento onde ti transcendes todo iso e podes facer calquera cousa, non? Porque eu tiña un guión, tiña un papel, pero me deu igual. Nese momento pasaban moitas cousas, na miña capa romana pasaban cousas, que estaba toda arrugada de ver dunha bolsa que levaba meses guardada non sei onde, vale, de repente a puxen estaba toda arrugada e dixen, e metín esas arrugas dentro da obra, e foi como, e saín desa actuación como dicen, buah. Bueno, pero aí quedou, non? Aí quedou a experiencia e despois a vida me levou a outros sitios e xa empecé na miña vida laboral a traballar de outras cousas que non teñen nada que ver co teatro, pero quedoume aí o rollo, non? Cando vía teatro, cando vía sobre todo teatro de rúa, que o que vía eu antes máis que o teatro, eu veía e dicía, como me mola esa mierda. Yo quiero É o sitio onde quero volver. Sabes, ese sitio onde ti queres volver? Pois para mí é sempre o teatro. Vale, entón, para ti o teatro é ese sitio onde sempre queres volver. E que máis funcións pensas que cumpre? Eu penso que cumpre, que claro, para unha persoa que ahora se dedica en todas as súas facetas a isto, pues para min representa o todo, non? Porque desde onde me relaciono coa xente, é o meu contacto coa realidade, é o meu mecanismo para expresar cousas que senón non tería oportunidade, non? E porque eu creo que, bueno, e despois é unha opinión personal, que penso que o teatro cumple a función de dar unha vía de expresión aos silencios das persoas. Nós, como persoas, calamos e obviamos certas cousas, ben porque nos dá medo, porque nos dá vergoña, non queremos molestar, ou simplemente porque non queremos mostrarnos vulnerables. Entonces, nós, dende o teatro, temos esa responsabilidade, non? De coller todo eso, transformalo nalgo que sea recepcionable e que a xente poida ter un sitio por onde camiñar con esos silencios todos que todos levamos dentro, porque non vamos a estar todo o día escupindo. Correcto. ¿No? Entonces, para min, o teatro é unha necesidade de comer, dormir e expulsar cosas, vale? Reciclar. Entonces, sinto meter o teatro. É excretor, non? É un pouco excretor, sí. É un pouco excretor. Creo que a catarse ten algo de expulsar, non? E, bueno, e todo. Podemos lelo por moitos sitios. A mí sempre gusta asociarlo con cousas moi mundanas, porque senón nos podemos converter en outra historia. É certo. Xa falando así un pouco máis concretamente da tua compañía, que Teatro Cubo, sempre preguntamos que por que o nome? Por que Teatro Cubo? Sí, é unha boa pregunta esa. Sí, porque E ten resposta? non ten resposta e creo que non debería tela, sabes? Deberíamos irnos sempre a Teatro Cubo, por que será? E entonces cada un facer a súa, non? Como lanzar unha cousa e tú na tua imaginación tes que reconstruída, non? Vale. Por que?
porque as compañías de teatro poñemos un nome porque temos que ter un nome. Correcto. Non? É como un neno, como lle chamamos? Xa. Fernando, Francisco ou Jonathan, vale? Ten que ter un nome, entonces ás veces dices, que le ponemos? Non sei, como se chamaba el abuelo? Pois xa vai, non? Pero despois habría que preguntarle a ese neno como se querería chamar en realidade. Claro. Xa. Pero bueno, esa é outra película. Sí. Por que se chama Teatro Cubo? Porque nós, cando formamos a compañía, viñamos de sitios moi diferentes. E crimos conveniente que o cubo se refería un pouco a ese rollo exponencial, Sí. ¿no? Elevado ao cubo. Un pouco porque creo que o teatro debe ser sempre un sitio onde se encontren varias cousas. Claro. Non debe ser unha cousa sola. E bueno, pois un viña do circo, Alfredo viña do circo, Sofía viña máis do movemento, da danza, de outras cousas, e viña máis dos monicreques e destas historias. E foi guai, non? Ese encontro. Despois estaba Pepe tamén, o noso O noso común o Pepe. noso querido Pepe, que Pepe, foi o que non aparece aquí. foi o que nos escribiu a nosa primeira dramaturgia, Ajá, sí. que era o Fallado. Entonces, bueno, crimos conveniente que se referira a eso, non? Despois a compañía pois seguiu evolucionando e xa non era tanto esa cousa entre tres que viña eso de elevado a 3, sino que xa, bueno, Sofía, máis eu e tal, que seguimos un pouco dándolle forma a isto. Entonces, bueno, despois nos quedamos, pero todo isto é para xustificar unha cousa que a mellor non ten nin por que xustificarse, non? Pero despois démonos conta de que nas nosas obras había moito cubo. O sea, había moita forma xeométrica. E había moito cubo e había moita referencia a eso, case sin pretendelo, non? Porque nos parece unha ferramenta guapa, non? O cubo. Sí. E sobre todo o cubo porque é como un ladrillo, non? É como a unidade mínima de construcción. Sí. Sí. E a partir de aí, un ladrillo en sí mesmo non é nada, pero cando xuntas con outros 300 ladrillos pode ser algo moi Increíble. Sí, sí. moi funcional. Sí, correcto. Pero un ladrillo en sí mesmo, máis aló de lanzar yo a cabeza a alguén, pois non te máis. Entonces o cubo é como esa forma xeométrica moi compensadiña, Sí, como certo. nos mola a nos facer as cousas compensadiñas, e donde se o combinas con máis cubos podes convertelo en algo moi guai Qué guai. e moi compensadiño. Sí. Conversadiño sempre, como teatro. Bueno, xa nomeaches as outras persoas que conformaron no seu día ou conformades agora Teatro Cubo, pero como vos atopastes? Como foi ese? Porque vivíamos xuntos. Ah, mira. Porque tíamos unha casa espectacular ali en Lestedo, no Concello de Boqueixón, e por cousas da vida acabamos esas persoas vivindo xuntas. E xa que estábamos vivindo xuntas, por que non activar algo entre persoas que prácticamente se dedicaban ao mesmo, non? Aunque non se dedicaran ao mesmo, tiña que ver coa cultura, non? Sí. E tamén porque estábamos na idade esta de un pouco de necesitamos hacer cosas porque si no, necesitamos expulsar isto. Porque si no, Volvemos a parede, ¿no? si non vai fermentar aquí e se vai convertir noutra cousa, non? Entonces, bueno, foi basicamente da convivencia, dunha casa onde se deron as circunstancias e tiñamos o espazo para ensayar, para remexernos. Claro. Moitísimas cousas que se deron. Que guai. Que guai. Vale, cal foi o voso motor? Ademais de vivir xuntos e decir, vale, temos que expulsar isto, cales son os vosos obxectivos? Como... Da compañía, dices? Sí, como Teatro Cubo. Nós traballamos para público familiar. E, bueno, sempre temos que encadrarnos dentro dunha idade porque non lo exixe o mercado. Sí, ¿no? o sistema é así. Aunque nós sempre pensamos en que nos facemos obras de teatro para compartilas, para que a experiencia sexa compartida. Nós co público e o público entre eles. Quero dicir, ti eres nai, ou eres tía, ou eres amiga de alguén que ten un fillo e leva a ese neno, esa nena, ali. E entonces ti tes unha experiencia conxunta con el. Non é unha actividade, non creemos que teña que ser unha actividade de levar a un neno ali para que ti descanses, Claro. Sí. sino para que ti disfrutes, porque son cousas distintas. Vale? O que temos sempre confundido co tema eu que son animador sociocultural, hai moito
hai moita concepción invertida do lecer, non? Sí. E unha cousa é o descanso e outra cousa é o lecer. Que o lecer o que ten que ser é o que che faga medrar de verdade, porque o resto do tempo igual tes que estar traballando en cousas que non te... Claro. Pero o lecer ten que ser algo que te faga medrar. Entón nos pensamos que os pais, nais, avós, tías, amigas que leven a nenos ali, ou non, ou sen nenos, para que comprendan que cando vai unha obra de teatro cubo ti podes vir a vela, ainda que poña Teatro infantil, para niños a familiar. partir... No, Sí. vale? Obras de teatro cubo, por qué? Porque nos facemos dúas, sempre intentamos darlle dúas lecturas. Unha para os nenos, con seus estímulos, coas súas cousiñas, e outra un poquinho máis elevada para a xente máis maior. Como as películas de Disney. No. No. No, porque... Son super tristes. No, pero bueno, pero a tristeza ten que estar... É que metiches o dedo en un sitio moi complicado. Eu teño moita manía Vale, Disney. vou outro lado. Como as películas de Estudio Ghibli. Que De teñen que? Una, de Estudio Ghibli, sí. Como Totoro, non? Que ten unha lectura máis infantil e outra lectura máis adulta. Sí. Vale. Como que irás. Bueno, Retiramos Disney. Ou Shin-chan. Sin Sí, chan. é que teño un problema con Disney. Ti tamén. É que non, quero dicir. No, teño un problema con Disney e despois cando fui máis maior deme conta de que hai moita atrapallada mental neste planeta. Sí. Non por culpa de Disney. Pero Disney sí. Bueno, Disney aportou Claro, unha pero fallada mental. Disney colabora e Sí. na xeración deses contidos que se instalan na nosa cabeciña e despois non nos deixan ser felices. Sí, sí, sí. Entonces, e non nos deixan ser, bueno, convivir. Sí. Entonces, bueno, por eso eu teño manía. E cando era neno, cando vía as películas de Disney, eu notaba un tufillo que me facía indixesto o consumo desa cousa. Entonces, claro, teño moito repelús, porque claro, ves unha película de Disney sendo neno que non sabes nin por qué, pero dices, ai, non me gusta, quero ver outra cosa. Vale, sempre fuxía das películas de Disney e despois me conta porque había algo aí, vale, que instintivamente eu xa repelía. Sí, está ben. Tiñas bo filtro, xa. Sí, sí. Pero bueno, o que falábamos de teatro cubo un pouco é esa idea, ¿no? Esa é a idea de traballar nesas capas e traballar moi conscientemente. Non facer algo para nenos, así moi monino, con mucho tinqui-tinqui, vaca-vaca. Os nenos non son tontos. Vale, non son tontos, pero bueno, os nenos tamén, si lles dices, venga, viñemos aquí a pasalo ben. Os nenos van a pasar ben. Sí, O sea, fagas o que fagas, si les sirve, non les sirve. Pero bueno, non nos é suficiente con eso. Entonces, bueno, esa é Cal foi así o meirande hándicap que atopastedes, sobre todo nos vosos comezos? E como superastedes eses primeiros problemas que vos foron presentando? o handicap, pues non sei, entrar. O sea, empezar. O que pasa é que nos viñamos xa de traballar moito na rúa. E traballamos na rúa dunha forma moi libre. E creo que foi o momento, era un momento moi guai para facelo. Porque traballamos ali moi libremente, quero dicir, íbamos ás plazas, non tiñamos... O sea, nos dedicábamos a cousas, tiñamos que gañarnos a vida, pero solo para unha cousa en concreto que era nos mesmos. Sí. Entonces era como moi libre, non? E exploramos moitísimas cousas e xa viñamos con un camiño moi andado. Cando empezamos a compartir ese traballo máis libre con outras cousas que xa entras dentro dunhas normas, dunhas reglas, sí que nos atopamos un pouco con esa confrontación. De que, bueno, nos entendíamos que a cousa era dunha maneira e cando empezamos a traballar e a conformar contratos e cousas así, pues nos demos conta de que había un traballo de renuncia importante e que moitas veces non éramos capaces de chegar a par de ser conscientes das renuncias que estábamos facendo, non? Entón eu penso que un hándicap moi importante son esas renuncias e como tes que asumilas, non? Sí. Entonces, bueno, pouco a pouco, eu creo que as vas comprendendo e as vas asumindo. E unha vez que faz, pois xa empezas a xerar dende un sitio diferente. Pero bueno, tamén te dá unha responsabilidade, o que estábamos falando antes, non? Dache unha responsabilidade
e queres falar ao público dunha maneira e todas estas cousas, non? E algún consello para as compañías novas que empezan a petar contra a parede sen atopar ocos? Pois non sei, porque é unha carreira de fondo. Sei que non gaña máis rápido, gaña o que teña a capacidade o que aguante máis en respirar debaixo do mar. Entón, bueno, tampouco creo que non seamos unha das compañías que sexa, que digamos, porque nós non vivimos, non podemos vivir solo dos bolos que facemos, nós non pedimos subvencións para facer as nosas producións, máis aló do que fixemos agora con De Vilatrista a Vilalegre, que contamos coa coproducción do Centro Dramático Galego, pero un pouco porque encaixaban certas pezas e puxémolas aí en común, non? Pero tampouco somos unha compañía así moi referente nese sentido, non? De que lo petamos, non? De que todo o mundo está esperando a que nós vayamos ao seu concello a actuar porque, joder, que bonito lo hacen, non? Nós facemos o que nos gusta facer e da maneira que nos gusta facelo e seguímoslo facendo un pouco por ese traballo porque é lo que nos gusta. Claro. Vale? Porque é o que nos sentimos ben facendo estas cousas. E despois está todo o demais, non? Pero para gañar a vida, pois para gañar a vida, a mí encántame compartir o teatro con todo o mundo, coa xente, non? Entón eu son moi dado a formar grupos de teatro, con eses grupos de teatro que fagan masa, non? Que se conglomeren ben, que xa empecen a funcionar máis aló das propias clases, de que lles empeza a picar e a gustar o teatro, de que facendo teatro danse conta de que non é como poño este símil, pero a veces non sei se é moi acaído, que é o quen fai por primeira vez o Camiño de Santiago, que empeza a camiñar e de repente, pois, ostras, pois se fixo 600 kilómetros camiñando e dáse conta e é como unha revelación, non? Yo pude. Con mis piernas, ¿sabes? Con mis piernas. Sen pernas ao final, sabes? Sí. Pero bueno, é un pouco isto, non? Que pouco a pouco te vas dando conta de que ti tes un potencial enorme dentro e eres ti a responsable de sacala ou non. Porque non hai por que sacala, non hai ninguna necesidade, pero a sensación coa que te quedas é tan satisfactoria que é moi recomendable. Entonces, bueno, eu teño a sorte de eso, non? Entonces podo dar clases de teatro, acompañar a grupos de teatro, dirixir a veces cousas e un pouco diversificar, non? Como traballo no rural. Non podes cultivar só unha cousa, tens que cultivar moitas cousas. E creo que o teatro, para min, neste sentido, ten que serlo. Diversificar e sacalo canto máis sitios mellor. Moi ben, entón, seguindo aí co teatro, imos abrir o melón, como sempre, desta entrevista, que é que o noso sector teatral pois, é certamente precarizado. Entón, que melloras coidas que poderían sentarlle ben o sistema teatral? Todas. Claro, non, porque e cando teña esas todas, serán outras tantas. Quero dicir, nunca vai a estar nun sitio óptimo para ninguén, porque non existe ningún sitio do planeta. Entonces, asumir que isto tiene que cambiar para que esté bien, nunca vai a estar ben, quero dicir, sempre vai a ser unha loita, non? Pero eu penso que ten que cambiar un pouco aquí o traballo a relación co público. Eu penso que ten que haber unha relación máis cercana co público e ten que haber un traballo nos espazos e temos que comprender que Galicia ten unhas características, vale, tanto en espacios teatrais como non teatrais, pero sí sociocomunitarios ou veciñais, que por que non se pode facer teatro neses espazos? Porque, sí, por suposto, teñen que estar moi ben dotados con todas as ganas, porque hai iluminadores e hai escenógrafos que tamén teñen que traballar e teñen que montar, pero creo que mentres non haya unha infraestructura ben sólida para facer eso, tamén tiñamos que estar pensando en que facer mentres eso non estea. Porque unha cousa non quita a outra, quero dicir, es que debería estar todo mellor e mellor dotado e ter as capacidades e ter as infraestructuras en cantos máis sitios mellor, claro que sí, por suposto. Pero, e mentres tanto, que facemos? Claro.
Entón, eu penso que as compañías, as artistas, e tamén a responsabilidade dos concellos un pouco, non? Pero eu sempre buscar que sexan os concellos os culpables das cousas, pois a veces pode ser que a xestión non estea ben, ou pode ser simplemente que a realidade que hai para ese programador cultural nese momento dado sexa unha, que a mellor ten 3.000 euros. Sí, claro. Para A todo maior ano. parte teñen moi pouco orzamento. Que ten 3.000 euros para todo o ano. Entonces, quen lle vai botar en cara a él que non traia unha obra de teatro? Claro. É lógico. Creo que non hai pouco máis que dicir. Quero dicir, o que temos que pensar é un pouco como producimos, como facemos para que esas producións cheguen a onde teñen que chegar e ata onde vamos, quero dicir, ata onde estamos dispostos a falar nós como grupo, non, como profesionais, para decir, temos que traballar isto, temos que ir a cultivar esta leira, vale? Temos que ir a cultivala, temos que ver se isto medra e temos que ir a recoller os froitos. Outra vez con rural e con tal, pero no, penso que, bueno, hai moito pero nunca vai a estar ben. Entón, quero dicir, hai que sempre traballar para recoller os froitos e poder manterse, pero nunca sempre vai haber un ano malo. Sempre, sí, claro. Entonces, bueno, as cousas poden revertirse e volver, e sobre todo agora, que dices ti, bueno, pues agora gastaremos os cartos en armas. Vale, entonces si gastamos os cartos en armas xa non gastamos os cartos en cultura. Claro. Porque xa sabemos cando hai que gastar cartos noutro sitio onde quitan. Sí. Vale, pues da nosa educación e da nosa cultura, da nosa saúde. Da nosa saúde tamén, sí. Entonces, bueno, e iso é unha norma, quero dicir. Entonces, bueno, e que facemos se agora os cartos van para armas? Deixamos de facer teatro? No. En que momento da historia se deixou de facer teatro porque houbese guerra ou que estiveran caendo bombas mentres había unha representación? Nunca. Entón, bueno, hai que pensarse aí e ver en cantas paisaxes nos imaginamos, non? Se nos imaginamos nun teatro ben dotado cos seus dimensións e os seus aparatos, está moi ben, é moi guai e moi necesario, pero hai outras moitas cousas. Sí. Entón, bueno, eu aí o deixo tamén, non? Para poder reflexionar sobre o tema. Ben. E cal crees que é o selo distintivo do vosso traballo como compañía? Selo distintivo? Non sei, os códigos que usamos, creo que nos temos un humor moi noso, e que temos e nos gusta moito o traballo físico, o traballo en movimento. Igual esas dúas son suficientes. Moi ben. Algo que aprenderás de ti mesmo especialmente enriquecedor das túas pezas? Ou de algo, por exemplo, que dixiras que te marcara máis ou non? Bueno, eu participaches ti Nas mulleres do textil. nas mulleres do textil. Facendo ese traballo, eu aprendi moitas cousas da historia da miña vila, de Redondela, pero tamén das mulleres e de todo isto, non? Bueno, aprendí moito, pero tamén aprendi moito a sentir esa vulnerabilidade. Sentime vulnerable moitas veces, porque cando me paraba e era consciente do que estaba facendo e do que tiña entre mans, se me parece como que estás de espaldas ao mar e detrás túas están vindo unha ola xigante que a ver se chega a costa, non? Pero cando veía para atrás e veía esa ola e dicía, madre mía, non? Porque claro, tes algo tan sensible que dices, bueno, pero tranquilo, non tens que facer. Sí, eu tranquilo, con a miña forma de ser, moi tranquilo, moi tal, non sei que, pero sí que ás veces era como... El abismo. De feito, a mí nunca me pasou esta historia de acabar a obra de teatro e que non me saían as palabras. É verdade. Sí. Non me saían as palabras porque era como... É que non tiño nada que dicir, sabes? Porque de repente todo eso que estábamos traballando e que tiñamos entre mans se converteu en algo tan apoteósico. Sí, porque a xente estaba super metida. Claro, tan O apoteósico... público estaba super metido, elas estaban
super metidas. Claro, para min foi como esa catarse, non? Ese rollo de expulsar algo que levaba tempo dentro, que me estaba fermentando e que me estaba sentando a saúde así un pouco indigestamente, non? Claro. Entonces expulseino, non? Expulsouse desta maneira, pero tamén deme conta dese que me, sabes, dices ti, que te transformou? Pois a veces facerte consciente, non? Claro. Facerte consciente e darte conta de que é o teatro e para que sirve. Madre mía. Sí, porque aí tiña unha función comunitaria que estaba clarísima. Sí, Estaba totalmente claro que estaba público, escena, estaba... Ao mesmo nivel, todos. Sí, Eso é fantástico. Ao mesmo nivel de enerxía, foi brutal. Sí, é verdade. Pois Ana estivo ali. Sí, eu estive porque, bueno, unha das actrices collera COVID, pobre, a min deme pena, porque dixen, jolín, un proxecto tan chulo, que levan traballando tanto tempo e que non poida facer a función, era unha pena, claro. Pero eu que lembro, estive en 3 días ali con vos, xuraría, pero había unha... Elas entre elas tiñan un grupo tan guai feito, pero tan guai, e a min, a verdade, que acolleronme, refírome, os 5 minutos de estar ali, eu xa me sentía unha delas. E foi guai, porque viñera Ana, porque, bueno, Ana xa fixera moitas cousas e tiña un traballo feito moi tocho. Cando pensei en Ana, dixen, Ana vai resolver, porque está acostumada a isto. E resolve. Entonces elas flipaban como chegaches ali en 3 días e fixeches o traballo que fixeran elas todo o ano. Quero dicir, cos seus matices, non? Cos seus matices. Sí. Pero claro, elas tamén... Que elas estaban traballando moi ben. Se aprendió el papel... O sea, venía con el papel sabido. Y era como, hombre, sí, claro, ¿sabes? Y bueno, y Ana resolvéndonos aí moi ben. Que guai. Foi moi guai. E moi generosamente, ademais, co que falamos do teatro, non? Ata onde estamos dispostas a chegar. O que estáis facendo vos con este podcast, por exemplo. Me parece un traballo de militancia moi importante. E despois eso, de traballar, cando eu chamo a Ana, e me dice, claro que sí. Porque en realidad estou pedindo un favor. Claro. Bueno, pero é que... Claro, e outro... Cantos favores non se debemos a ti? Exacto. Claro, por eso digo... Isto é... Que ao final as cosas non se sabes cando se van a tal, pero dixen, bueno, mira, sabes, pues, cando hai que pedir un favor, hai que pedir un favor. Sí, claro. E non hai problema, hai que pedilos. Hai que pedilos porque, ademais, se xera outra cousa. Claro. E non se xera mal rollo, quero dicir, nin compromiso, nin nada extraño. Xerase como unha especie de... E o pedín e me dixo que sí. Eso sabe bastante, non? Sí, claro. Entón, bueno. Ben, cal foi así o momento máis sublime que chegas ao teatro? E cal foi o momento? O máis sublime foi ese. E o peor? E o peor, bueno, eu tamén ten sentido, quero dicir, o sublime e o peor foi ese momento cando eu tiña entre 6 e 8 anos e sentín o que sentín. Sí. Sí, porque despois no traballo así máis hai bolos guais e sabes, pero bueno, tampouco tes unha experiencia así como tan reveladora, ¿no? Sí. Que ao final para mí é o que importa, non? Non tanto o recoñecemento do teu traballo como artista, sino que te pasa a ti. ¿no? Entonces, a min aí se foi moi guai. Que guai. Vale, suscítanos moito a curiosidade como todos os procesos de traballo das compañías que veñen, porque somos un pouco cotillas. Non vamos negalo, Hai que ser. Hai que ser. Entón, de onde parten as vosas pezas e como vos organizades nos procesos de traballo? De onde parten? Sí. Bueno, depende. Hai veces que parten, houbo veces que partían dunha encarga ou dunha idea, non? Queremos facer isto e a ver que vos sae, non? Sí. Vale, estupendo, que foi como o caso de Nube Nove Sol, non? O espectáculo este para a primeira infancia que temos. Pois originalmente ese espectáculo chamábase Chove e foi algo que nos pediron desde os centros socioculturais de Santiago de Compostela porque iban a facer un programa para bebés e querían facer algo, bueno, e acabar todos eses encontros que iban a facer con diferentes actividades, pois cunha obra de teatro, e nos dixeron se podíamos montar algo así, como moi tal. Entón aí me puxen a investigar, a ver como era este tema, porque, como? Para quen? Para bebés? O sea, para os pais que veñen con bebés, o sea, que os bebés non se inquieten, pero en realidad para bebés non é, non? Digo, porque aos bebés que lle importa, non? Claro. Digo, que lle importa a eles a historia esta?
será para que sentirnos guay todos xuntos ali con mi bebé, mira. El mío abrió los ojos, el mío no. El mío lloró, el mío se cagó cuando... ¿Qué vas a facer co teu bebé, non? Claro. Entonces empezas a investigar, porque la primeira idea que chame, pero como vas a facer teatro para bebés, non? E despois, pues bueno, esta peza é super satisfactoria, leva mogollón de anos con nós, nunca deixamos de facela, e funciona super ben, porque te das conta de que despois o público non son tan bebés, porque a mellor ven algunha con un bebé, Claro. que se caga e Claro. pero a ver, sobre todo son nenos que xa atenden, comprenden un fío narrativo, que nós non somos moi de fíos narrativos, son de cosas que pasan que están guais, Sí. sabes? Porque a actividade escénica ten que ser cosas que pasan que están guais. E a narración pois pode vir por outro sitio. Pero e sobre todo neste espectáculo, non? Entonces, bueno, e xogamos moito con o noso humor, con o noso clown e o noso forma de facer clown diante deses tipo de público, que tamén foi un traballo de como artistas. Claro. Fomos, pero un reto que nin tiñamos pensado que tiveramos que facer algunha vez, non? Entonces de repente foi como, pois, pois mira, Que va. sabes, e sobre todo poder falar a esas nenos desas idades dunha forma moi normal, sin ñoñerías, ni tonterías, ni trapalladas. Entonces, bueno, foi igual. E que me preguntabas, o punto de partida? No, que como organizades o traballo? Organizamos como podemos. Está ben, sí. Nos organizamos como podemos. Porque, sobre todo, eso, de onde xordían os traballos tamén, que ahora me acordei, era un pouco tamén das ganas de facer cousas con outras persoas. Porque como foi con Freddy, no seu momento, fixemos con o Fallado, e despois cando fixemos Hop, que traíamos con Noel, que é un mago malabarista estupendo, maravilloso, e entonces, bueno, fixemos todos esos traballos un pouco partindo do desexo de querer traballar e este rollo de teatro cubo de querer Facer cousas. mesturar movidas. E un pouco esta a idea. E como nos organizamos, pois, bueno, nos organizamos no sentido de que a veces nos organizamos moi ben e outras veces pecamos un pouco de familia, sabes, de levar toda a vida, de non ter eso que ahora estamos intentando cambiar, non? Volver un pouco a necesidade de cumplir uns prazos e sernos un pouco responsables do noso, un pouco, non? Porque si sempre traballamos nese sentido, non? De buscar un momento para tal, pero bueno, si no soy tranquila, que mañana sempre acababa sucedendo, non? Pero sempre tiña que haber como un método de presión que nos comía, non? Que a veces oye, pues salió una fecha en tal movida, tenéis que tenerlo. Entonces sí. ¿Sabes? Y de outra maneira, no. Claro. Sí. Entonces dices, somos tontos. Somos tontos, porque al final acabas facendo algo que é moi transitorio. Claro. Si tes a oportunidade. Porque como fagas algo transitorio que despois non encaixe ben, despois non se queda en transitorio. Claro. Porque xa non ten percorrido. Entonces deberíamos chegar a ese estreno, xa con moitos preestrenos feitos, e con todas as rectificacións que ti pensas que lle quedan, ¿no? E estamos aínda agora facéndonos conscientes desa de intentar facelo. Todos os procesos creativos son diferentes, pero de que disfrutades máis e de que disfrutas menos? Disfruto moito do que está cando está todo por facer e do xogo, non? E das ocurrencias que se te ocurre e que maravilloso, que buena idea tuve. E que merda é ao final, non? Bueno, cando foi con Asfixia tamén pasaba moito isto, non? Que teño unha idea, vamos a facer isto. E eu veía e dicía, Ningunha desas ideas permaneceu no montaxe final. Pero ten que haber moitas desas para que estean as boas despois. Claro. Cantas cousas fixemos que despois non están, pero bueno, disfruto moito deso, non? E coas que non me gustan nada despois bueno, o
o encontro, que volvemos de novo, non? O encontro co sistema e co rollo de, tanto traballo, 5 bolos. Xa, é que Tanto traballo, 5 bolos, e non é porque Todo teña eso. que poñerme a producir nada máis. sí. Porque non teño que poñerme porque non hai onde ir. Entón, bueno, aí sí que baixas un pouco, e a verdad que bueno, ainda sabendo que existe eso, sempre che dá con unha especie de Sí. tanto traballo, tantos cartiños invertidos en esto, ¿vale? E a veces apenas recuperas algo e xa para. Entonces, bueno, o sea, produces e traballas para seguir traballando, pero nunca eres xerador do teu, ¿no? Do teu medio de vida, de algo co que ti te podías xa non medrar interiormente, sino exteriormente, ¿no? Que queres comodidades, queres ter cousas na túa vida que a mellor non podes ter, ¿no? E moitas veces hai que facerse cargo desa cousa, ¿no? De que a xente do teatro moitas veces non temos que proxectarnos como empresarios, nin como xente de negocios, sino temos que proxectarnos porque realmente é o que somos operarias e operarios, e estamos traballando non para un xefe nin unha industria moi concreta. Si parece ser que é unha industria, parece ser, vale, pero temos que proxectarnos aí. Por qué? Porque é onde vamos a topar a forza, porque despois nos vamos a topar, e é distinto vernos como competidores empresariais que vernos como traballadores. Vale, porque eu son autónomo, pero son traballador autónomo, non son empresario. Claro. E non creo que poida chegar a ser nunca empresario, e menos no panorama onde nos estamos movendo. Entón, eu penso moito nesto, ¿no? De que maneira eu podo traballar e ter un soldo para vivir, non para acumular riqueza, nin mellorar as miñas condicións de vida. Xa non estou pensando neso. Estou pensando en ter un soldo como calquera para ir a comer e para botarlle gasoil a estas mierdas que sabes? Vivir Sí. en el mundo capitalista. Pero intentar ter un soldo, sabes? Sí. Qué difícil. Tamén é un pouco frustrante o de... Porque sí, bueno, non somos o sea, somos traballadores, pero como que é frustrante o feito de... Pois non sei, esforzarte, creer no proxecto, leválo adiante, invertir, pois, eu que sei, traballas noutra cousa para invertir no proxecto que estás a facer, non? E ao final, como que... porque claro, non é como unha cafetería, non? Por exemplo, que pois, a cafetería abres ao público e o público pois virá ou non virá, non? É como que o teu produto como que se queda na man, en plan... Hola? Porque non tes espacio onde leválo. Non sei se me explico. Sí. Eu creo que aí hai que... Bueno, tiñamos que... Eu penso sempre, tiñamos que falar moito desto e intentar como irnos un pouco ás raíces do conflicto, quero decir, nos que somos teatreiros, non? E analizar o conflicto e irnos a donde ven, como asumimos estes personaxes e que estrutura lle imos dar, non? A esta dramaturxia. E un pouco concepcionala e intentar, bueno, ir por bloques, non? E intentar eso. Por que todos os anos hai unha promoción que sae da Escola de Arte Dramática, tanto de dirección, escenografía, interpretación. Que fan esa xente? Hai un seguimento? Claro. Están as probas, as audicións, non sei que, porque claro, que falamos, non todo o mundo se vai a poñer a facer unha compañía, aínda que hai moitos que o intentan e que son compañías como Burbulla, non? Que salen, estoupan e desaparecen. Pero que pasa con toda esa xente? Onde está esa numeroloxía que tanto nos lles gustan mentres estamos estudiando? Que notas sacaste? Cuántos non sei que, canta eres, en cantos anos sacaches esa carreira, como de repente eses números tamén desaparecen, non? E ese seguimento desa xente que se titulou, por que non se acaba dedicando ao que estudiou? Claro. Por que non? Pois habrá xente que non se dedicou porque se desencantou mentre se estudiaba. Hai xente que se desencantou en canto saiu dai e viu que non tiña nada que facer no mundo con isto, entonces soy peluquera, que está moi guai, pero resulta que antes tiñas unha ilusión que ahora non tes, entonces o importante é non que tes ti na cabeza. Entón, bueno, que pasa con toda esa xente? E creo que es como el ganadillo, sabes? Pues se vai cribando de alguma maneira e non sei,
sabes? Como toda esta xente que estudia medicina cunhas becas enormes e despois se van a estudiar, se van a traballar a outro sitio, non? Sí, sí, sí. Pois é unha cousa moi parecida, non? De decir, pois todo ese talento que na cultura é tan socorrido, non? Necesitamos talento e que a xente que teña talento traballe do seu. Claro, Sí, sí. unha Porque así condicións medramos dignas, claro. porque así medramos todos, porque eu Sí. que teño menos talento que a ti, o mellor, sabes? Te miro a ti e digo, hostia, eu quero facer como a Ana. Claro. E é o meu referente. Entonces eu traballo con referentes e non traballo con referentes de competidores. Claro. Alguén contra quen teño que competir. Bueno, eso é terrible. Pero Galicia é minifundista. Sempre. Penso que temos o minifundio xa Sí, insertado está no chip instalado xa. aquí. Pero sí. Bueno, xa falabas ti antes que nas vosas pezas ten un peso moi especial a comicidade e todo o traballo físico que facedes. É un pouco algo que a mí me lembra un pouco pois o circo tamén, non? Sí. Bueno, agora tamén estás metido no circo de Pinocho, tal. Sí. A nós, como que nos interesaba moito, ti coidas que... a ver como planteo. Dalle, ti que Poñer o foco no movimento, na comicidade, pensas que é o que tende a ponte máis directa co público familiar e infantil? Non ten por qué. Non? Eu penso que non hai fórmulas secretas. Quero dicir, hai persoas que están en riba dun escenario que lle queda ben algo ou que se sinte ben con algo e é a forma de relacionarse que ten, non? É como o idioma que falas. Pois un pouco parecido, non? E penso que non hai fórmulas concretas. Penso que eso, non, sobre todo cando faz dirección, non? É distinto cando alguén está reproducindo o que ti lle dices que faga, que alguén que está atopando a súa maneira de facelo e cando esa persoa finalmente atopa esa maneira de facelo, non? O resultado é completamente distinto. Xa, claro. E daste conta moitas veces vendo obras de teatro de que é un traballo que está ben, sabes, que é un traballo moi profesional e que hai unhas actrices e uns actores moi profesionales facendo un traballo, pero hai algo que se está pasando como moi por riba, non? E creo que tamén é este rollo de vamos, porque, sabes, tengo que pagar unha nómina e non os voy a pagar máis que este mes, e vosotros despois, cando acabedes este mes, non me veis traballar gratis. Entón, bueno, hai unhas necesidades de pasar por cousas, tamén por isto, ¿no? por todo. E entonces, bueno, se notase esas cousas, ¿no? Pero non creo que haya fórmulas, ¿no? Ok, moi ben. O ano pasado percorriches, pois, creo que toda Galicia, o volante da Utópica Rodante, Sí. que, bueno, recupera pois o antigo estilo máis típico das troupes itinerantes, non? Teatrais itinerantes, Esa como era a idea, de comedia de arte e tal. Sí. Vale, pois contanos, para quen non coñeza que foi a Utópica Rodante, que é. A Utópica Rodante é un vehículo e un formato ao mesmo tempo. E por esa necesidade do territorio, non? Comprendimos que Galicia ten unhas características moi concretas e que había que ir aos sitios e había que levar o formato e a infraestructura contigo. Pois un pouco como fan as orquestas. E eu fixábame nelas e nunca me fixo no que fan as orquestas senón todo o que envolve, non? E dicir, joder, que pode facer o mismo aquí que na aldea gala ou na cidade de non sei onde. Cousas que co teatro non sucede, non? Ti tes unhas circunstancias nunha cidade e tes outras circunstancias nunha vila pequena ou nunha aldea e é imposible facer a mesma representación, a non ser que ti leves todo o necesario para facela. E un pouco a Utópica Rodante chamase un pouco a idea, un pouco esa, buscar esa utopía de poder representar o mesmo espectáculo independentemente de onde aparque ese vehículo. E basicamente é isto, non? E é un vehículo e é un formato, porque despois a obra que representou ano pasado, que está nel, está viaxando dentro del, é a de Belatriste a Vilalegre, non? Neste caso, pero bueno, sabes, o formato e o chollo aleva a Utópica Rodante. Que pode, imagínate, pode ir a Utópica Rodante con vos, quero dicir, sabes? Porque necesitades esa infraestructura e alberga outra historia. O sea, que é un formato para quedarse.
É un formato que eu penso que non debería ser único, Vale. que debería haber 300 como este, Vale. xirando Sí. continuamente ao redor de Galicia nunha inercia tipo lavadora. O sea, centrifugar o país con teatro e indo ao encontro coa xente. Que guai. E acostumarse a que eso suceda. Sí. Non un. Tiñamos que ser moitos facendo isto, pero claro, quen soporta isto? Este nivel de... Sabes, pues sempre ten que haber un soporte. Neste caso, pues foi o Centro Dramático Galego que encaixou moi ben isto, tamén porque eran os 40 anos, tamén había unhas orixes de todo este do Centro Dramático Galego e para rememoralas e volver un pouco a ese teatro das aldeas que se facía ao principio, como pasaba con Abrente, en Ribadavia e todo isto, pois un pouco era un pouco toda esta historia. Nos vamos ata ali, abrimos o petate e facemos unha historia tamén escrita a propósito. Non? Claro. É unha historia de máis na que tamén interven unha constante moi túa do teu traballo, que é o traballo co monicreque, co títere, non? De feito, estes son os monicreques. O elenco. O elenco. O elenco que non cobra nómina. Claro, temos aquí os explotados Exacto. da cuestión. Bueno, claro, nós, por exemplo, non manexamos títere, non aprendimos nunca a manexar títere, é unha cousa que temos como moita gana dende hai tempo, non? Porque nos parece que che dá unhas posibilidades Brutais. da hostia, non? Sí. Pero a ti que che aporta concretamente o monicreque que non che aporta outra cousa? Que é o que te enamorou do monicreque? O traspaso. O sea, o títere traspásate físicamente. Físicamente non me refiro físicamente na física. Sí, un pouco por eso, non? Como faz voar a un personaxe se non é a través dun títere? Ou a través dun mecanismo enorme que che engancha por detrás e te fai... O sea, un títere pode voar, un títere pode suspenderse no aire, un títere pode ter 300.000 voces. Claro. O sea, ti podes representar moitos personaxes rapidamente. De feito, estes están diseñados un pouco para facer esos cambios rápidos de personaxe. Por eso teñen eses pescozos con unha goma para que ti pases o pulgar e enganches a boca e o quites e os cambies. Quero dicir, hai esa rapidez para poder traballar con eles. E entón, bueno, pois eu penso que o títere é a particularidade que ten ese traspaso, ¿no? Igual que a función que fai a máscara. Sí. Pois é unha cousa moi parecida. Sí. Sí. Tes un tipo favorito de monicreque? Ou... No, a min gustame todo, sí, sobre todo o que máis me gusta ver é o dos fíos de marioneta, as marionetas de fíos. Sí, porque me gusta esa suspensión, non? E ver como aí sí hai un dominio, sabes, como un traballo moi preciso e fascíname ver como eso se move. Sí. Despois estes teñen unha manipulación máis directa, que pos as túas guante. extremidades dentro, non? Entón ti activas, entón é máis doado e tamén encontras máis inmediatez, porque o outro, claro, tens que adiviñarlle o peso, como camiña, tal, moitas cousas, non? Pero eu teño de todos os tipos de títeres e aparte de ver, gustame facelo porque entras nun estado moi, ¿no? De cando fas escalada, ¿no? Tienes que subir e como empiezas a pensar en tus mierdas, te podes caer, ¿sabes? Baixas en vez de subir. Entón é unha actividade meditativa, ¿no? O do títere, ¿no? E despois, claro, aprender a como se move, aprender de que pode contar, aprender, e ahora que conto, non? Son como moitas capas, moitas fases nas que é moi guai, moi guai. E eu o que máis fago son este tipo de aquí, que son de mesa. Traballan encima dunha mesa, pero por qué? Porque funciona. Sí, son moi funcionais, se desenvolven moi ben, sabes, teñen un peso moi guai, non te requiren, sabes, porque este verán con estes, cuidado, Claro, sí. Cuidado porque Que traballas son bastante aquí. grandes, non parecen, pero... Son a tamaño un pouco natural, real, ¿no? un poquito máis. Sí. Un pouco porque, claro, era para a rúa e ten que Claro. funcionar na distancia. Teñen que velos, Entón, claro. bueno, son como máscaras
as máscaras gregas, non? Sí, total que son... Cabezón. Total. Que guai. Tes algún referente monicrequeiro? Buah, teño moitos. Un ranking de 3? Teño moitos. O sea, a mí gustame moito un home que se chama Stephen Mottram, que é precisamente o que eu aprendín a facer títeres de fíos, e el di que é un ilusionista, non? Como estes magos que non din que fan maxia, sino que fan ilusionismo. Pois el é un pouco parecido, non? E realmente tive esos espectáculos del, e non é un traballo narrativo que fai cos títeres, é un traballo de mira lo que hago e como lo hago. E é fantástico o que fai el. E despois hai así como xente que traballa con obxectos e así gustame moito a compañía esta de Granada, que se chama La Maquiné, porque fai un traballo moi na ficción, sabes? Porque nós tamén en Teatro Cubo temos un lema que é a fantasía sen complexos, porque parece que se falas de fantasía e falas de ficción ou de cousas así un pouco fantásticas, parece que é ñoño, non? Sí. Nós non temos complexos, gustanos ese mundo, a min gustame moito a mazmorra e todo ese universo, sabes? Entón, disfruto moito con todo isto. E non sei, para mí referente moito son os títeres da tele, os Muppets, que eu medrei con eles, buscándoos moito, non? Os de Jim Henson, as películas de Jim Henson, os Barrio Sésamo, todo eso e todo ese tipo de humor a min quedoume dentro. Eu medrei cos Lunis. Claro, e outra cousa. Outro tipo de títere. Outra cousa completamente distinta, porque por eso che dicía, eu me fascino coa mazmorra porque a mí me devolve a un sitio que eu me imaginaba moitas veces de neno, e porque veía os Fraggle Rock, e porque e moitas cousas, non, de aquela que a min fascinábame. Tamén eu son de Redondela, hai un festival de títeres que leva toda a vida, vale, que está Tanxarina aquí, que cando eres pequeno a veces te colabas no seu taller e veías as estanterías cheas de cabezudos. E non sei, hai como un universo aí dentro que non sei. Somos como eses nenos que se resisten a deixar de xogar con bonecos. O sea, Disney non, Fraggle Rock sí. Por suposto. E bueno, se tiveses que ensinarnos agora a manexar un monicreque dende cero, que cousas coidas que serían as máis importantes para que empezásemos a... Pois mira, que deberíamos saber. Unha poutiña básica, sí. Sí, o máis... Pois é un traballo de personaxe moi... Eu creo que é un traballo de personaxe moi simple. Cando facemos teatro ou cando queres facer un personaxe, sempre tendes a buscar unha especie de estereotipación do personaxe, dentro de onde se involucra este personaxe, e buscar o estereotipo que o representa, e físicamente, e as características, non? Sí. Entonces, bueno, aí eu penso que hai, para min hai como 5 puntos clave, que son os pés, a mirada, as mans. A mirada ten que ver como te relacionas co mundo e onde estás, porque se ti estás mirando o mundo, relacionado co mundo con envexa, ou con codicia, ou con tal, a postura corporal levache a un sitio, se estás con altivez che leva a outro sitio, e todo o corpo vai detrás da mirada, creo, intuo, porque eu fixen tamén traballo moito de corpo, con diferentes técnicas, pero nunca me convencía de pensar en peitos e cousas, porque eu creo que ten que máis que ver coa mirada, porque temos uns sistemas que funcionan moito xa activados, de outros sitios, que non é tan 7 partes, como el punto. Bueno, e despois as mans, non? Sí, conexión ollo-man, que realmente é o das máis importantes. E tamén onde levas as mans, porque as mans, queras ou non, tamén ten un traballo revelador. Como se moven, cando te expresas, onde as tes, isto, sabes, ou isto, ou como estés, ou como, sabes, onde as levas, que tamén é outro dos puntos, non? As mans, e que fas con elas, cal é ese tic que sempre acabas tirando, todos temos un, e despois as mans, a mirada aos pés, esa cousa que fas coas mans e a voz. A voz cos títeres é fundamental.
creo que nunca fixen un títere con a miña propia voz. Porque a miña propia voz é miña. Claro. Bueno, pero eu vexo a veces cousas que están feitas coa voz da persoa. Sí. Claro. ¿No? E esa voz que se traslada a ese personaxe, a ese títere. Por exemplo, este títere, como se movería? Este títere moveríase... Bueno, Qué cute. moveríase así. Lindísimo. Sí. Sí. Hola. Hola. Ai. E ten nome? Filloas. Filloas. Sí, non... Brutal. Este de algún espectáculo concreto? Ou... Sí, de Vilatriste a Vilalegre. Ah, de Vilatriste a Eu Vilalegre. vivo en Vilatriste. No. E despois veo un tipo que cambiou o nome, Ajá. que se fixo alcalde e chamoulle Vilalegre. Ajá. Entonces eu son nacín en Vilatriste, pero vivo en Vilalegre. E aqueles todos que son? Hippies. Hippie. Son hippies. Son hippies. Sí. Vale. Sí, polo pelo, ¿no? Claro. Sin comentarios. En fin. Que guai. Bueno. Que guai, pois moitas grazas, filloas. Moitas grazas, filloas. Nada, Sí, bueno, sí. gracias a vos. Un placer. Xa teño que marchar, ¿verdad? Sí. Sí, mellor. Sí. Qué bien. Que guai. Oye, Filloas está genial. Sí. Non biches o resto, ¿no? Vai, elenco, pois sí. Sí, la verdad. Los hippies. Sí. Os hippies. Bueno, despois de Filloas, estupendo. Anda rondando xa algunha idea para a próxima peza ou... Sí, hai algo. Sí? Sí. Está no aire. Ben. Ya está. Hasta aquí as novas. Queríamos o titular, no, pero xa está. Non, estamos a peza esta de Vilatriste a Vilalegre. Bueno, sempre traballamos Sofía e mais eu, conxuntamente en escena, e deste caso, Sí. pois chamei a Uxía, Sí. Uxía Algarra, Sí. porque tamén eu quería que traballar sobre todo con títeres. Sofía non está tanto na manipulación, entonces bueno, e decía, bueno, pues entonces tamén vamos a repensarnos e colocarnos noutros sitios. Sofía se colocou na dirección, no? O máis na deseño de movimento, na composición escénica, e eu me quedei dentro e contamos con Uxía, non? E neste formato estábamos cómodos outra vez, non? Traballando con alguén que ven De fora. a decir, hola, Claro. ¿no? Entonces, y nesa relación, pues bueno, sobre todo que funciona, ¿no? Claro. Funciona, e os códigos non é que ela entrara no código, sino que ela ten un código que se compenetra moi ben co que nos facemos. Entón, bueno, estupendo. E un pouco pues nesa mesma liña queríamos seguir, ¿no? Colocándonos en diferentes sitios, ¿no? O sea, eu, por exemplo, sempre dirixín obras de teatro cubo, pero desde dentro. Facíamos un pouco esa historia, non? Claro. Despois, cando queríamos limpar ou facer ese traballo de movimento en escena e ver como se recibía dende fora, pues igual chamabas a alguén, Claro. ou lle pagabas... Un ollo externo, sí. Sabes, Claro. pero non había unha dirección. A dirección sempre a facíamos nós Desde dende dentro, non? Dende dentro e dende a previa, non? Porque a dirección non está solo aí. Claro, Sabe, sí, pues, sí. Bueno, non nos quero contar moita historia porque... Bueno, e nada, outro meronciño xa para rematar, que sempre abrimos, é o tema da autocensura. Sí. Que moitas veces pues, temos que pelexar contra nós mesmas para evitar que nos afogue, ¿no? Que nos diga por onde levar o noso traballo. Ti que estrategias empregas para fuxir disto? É que eu non sei se fuxo delas. Eu creo que se algo se autocensura é porque tes algo activado. Eu penso que hai que estar tranquilo coa túa propia consciencia. O sea, quero decir, ti estás tranquilo coa túa consciencia. Entonces, si eso sucede, si algo se activa para censurar algo que te está saindo, será por algo. Será porque despois non queres estar pensando neso. Entonces, o que hai que ter limpo non é as cousas que dices ou deixas de decir, sino é o que tes dentro.
e despois as outras cousas van a estar limpas. Correcto. Quero decir, non é tanto o secreto de a ver que digo e a ver que non, a ver quen le moleste e a ver que non, ou a ver que digo para que lle moleste a certa persona. Porque para mí eso me parece un pouco entrar nun macabrismo un pouco exagerado, Sí. ¿no? E un pouco como así, sobreactuado tamén. Entón penso que levas dentro e que cal é ese resorte que fai saltar algo que ti te dices, non, así non. Sabes? Que tampouco onde nos metemos nós tampouco ten moita historia, non? Pero, por exemplo, en Vila Triste, que ten unha dramaturxia moi concreta, que ten unhas críticas, non? Aos poderes clásicos de Galicia, non? Pois ás veces atopaste como que estás aludindo a cousas e dices ti, pero non estamos aludindo dunha forma moi, sabes, como que xa o sabemos todos. Quero decir, que non me estou arriscando. Sí. Que o único que estamos metendo dentro dun espectáculo de bonecos, que casi eles consinten casi todo, porque dices coa censura, se hai algo que te sintes censurado, colle un boneco. E deixo. E a él vanlle consentir cousas que a ti, directamente pola túa boca, non lle consentiría. Entón, bueno, tamén o boneco serviría un pouco como medio de... Si hai algo, en algún momento digas tú, pues esto non lo digo. Si queres, faite un boneco ou colle unha servilleta, móvea e di esa cousa que tens que dicir. Claro. É un filtro a marioneta, non? Claro, que cousa, por exemplo, cando traballas con obxetos, non? Que obxeto diría eso? Que é un exercicio moi guai, non? Temos unha frase e que obxeto diría eso? Claro, entón ti empezas a buscar obxetos e que relación ten co que din e de repente, si o obxeto nunca deixa de ser obxeto, entón ti o manipulas e se transforma en outra cousa, di o que teña que decir ou fai o que teña que facer e despois volve a ter ese uso como obxeto que o relaciona co que acaba de decir e co que acaba de facer. Entón ten como un destino. Sí. O obxeto ten é para cumplir un destino e está abocado a él, non? Entón ao final ten moito que ver con nós, non? Con a materialidade nosa de... Bueno. Moi ben. Que ben, pois vamos rapidamente con preguntas curtas e respostas curtas. Vale. Aí xa non son tan resolto. Bueno. Pois, A ver, prepárate. xa nos dixeches un referente. Sí. Queres dicir outro? Que... Lorca. Vale. Unha obra de cabeceira. Ahora mismo non me podo sacar da cabeza A Porta de José Luis Baños de Cos. Entendemos iso. Entendemos. Entendemos iso. Unha cita que resora contigo. Unha cita? Eu non sei de quen é, Vale, pero vale. gústame moito que a arte, se non se comparte, é decoración. Que guai. Un pequeno prazer. Un pequeno placer. Nadar. Ok. Unha superstición ou medo? Unha superstición ou medo? Non teño supersticións, a verdade. Pero teño medo a que me veñan á cabeza cousas que non quero que me veñan. Por exemplo. Moi ben. Vale. É un soño ou unha aspiración? Un soño ou unha aspiración. Seguir tendo a enerxía para facer as cousas que fago agora. Vale. E novas, quero dicir. Que ben, pois moitas grazas. Robert. ¿Ya está? Sí. Pero bueno, sí, antes que nada, di as túas redes para que te poidan atopar. Sí, Teatro Cubo. Teatro Cubo, que agora como xa non é o cubo elevado ao cubo, senón é o cubo unidade mínima de construcción. Correcto. Esta evolución que é de elevar de que algo lingüísticamente despois normativamente levaba unha tilde, agora claro. tiña que ser a ao, Claro. non? Entón xa non é ao, senón é o cubo, sin o acento. Menuda evolución, chaval. Vale. Quitarlle o acento, Xa. ya ves. Eu non entendín para nada iso, pero bueno. O que o do acento, Sí, o que cando non sei se quitaron os cambiáramos o acentos nome. todos. Non, todos estes acentos que quitaron agora, non sei, como que a min me resulta máis Porque complicado está vivo, agora. Ana, está vivo, a linguaxe está viva, evoluciona, Sí, como vale, teatro. sí, a linguaxe está viva, pero eu somos antes nós que nos ranciamos, somos conservadores e queremos que todo siga como sempre. É que, sí, non me vou a meter en... Non sí, sei, vale. non sei. Pero bueno, Ti con sí. que te quedas Eu do con que falamos ui, hoxe? espera, sí, esta é boa.
Eu quedome un pouco con ese poder de transferencia que falas do títere porque hai tempo que teño ganas de aprender a manexar. Dende unha clase que tivéramos na escola que fixéramos unha cousa moi sinxeliña con un papel de periódico, unha clase de Santi Prego, fixéramos como un títere e simplemente lo dixo nada, colledeo e facede que respire e tal. E era unha sensación super rara, porque realmente chegou un momento que che parecía que lle insuflabas vida, pareceume moi guai. Quédome con iso, que teño que aprender a manexar títeres. Guai. Vale. A través do silencio. A través do silencio. Me estaba lanzando a pregunta. Pois... sí, quédame co debate pendente de que non somos sen debate, porque estou de acordo de que non somos empresarios, somos traballadores e tamén cos títeres porque levan aí toda a entrevista e como unha presenza, sabes? Sí. Porque a mí os cabezudos tivo a cousa que eu estive no auditorio de Redondela e tenían como dous cabezudos postos. Están xusto antes de ir cara ao baño, nun pasillo. Ah, sí. Non podía pasar por aí, eu tiña que pasar correndo porque é como Dáche medo. que me agobian, sí, te lo juro, é como, ui, Penso que cando eres pequeno, ou pequeno, sí que, non sei, son como moi desmesurados, entón, Sí. un pouco... Cando eres pequeno, sí. esa fascinación é para o bo e para o malo. Bueno, cando eres pequeno, eu lembro en País Vasco, non sei exactamente onde, nun centro sociocultural tamén, de repente saio e ás escuras había unha cabra inmensa negra que eu dixen, hostia, o demo. Sí, impoñen, sí. Os cabezudos impoñen. Que teñen como as máscaras, non? Unha cousa xa propia de... E algo que apela un pouco ao como sería isto, arcaico, non? Sí. Algo que está en nós e que non sabemos moi ben, pero nos relacionábamos con certo esoterismo, teñen as máscaras e os bonecos, non? E moitas veces ti desde o títere lle falas a unha persoa adulta, e a persoa adulta se queda como... que ti lle dices o mismo, ti e entra nunha conversa, pero con outro se queda como... Pillado. No, e dices, pues sabes, todavía ten que facer un traballo moi tocho, de decir, me está hablando, quere falar conmigo nunha conversación e eu teño que, eu vou falar con él. O sea... Sí, é que é moi forte. Sí. Pero bueno, dito isto, a nos podes escoitar este podcast en YouTube, Spotify, iVoox e Podimo. Nada, temos Instagram, Facebook, TikTok, @vórtice escénico, como sempre. E nada, pois non hai monto máis, moitas grazas por hoxe. E vos, A vos. dicide moito Macbeth.